Dúas empresas de Noia e unha da Pobra do Caramiñal figuran entre as 78 firmas seleccionadas aos segundos premios á mellor iniciativa empresarial que convoca a Deputación da Coruña, dentro do Plan de Emprego Local. Nesta segunda edición do certame incluiránse 3 categorías, dotadas con 25.000 euros cada unha. O galardón para a mellor iniciativa empresarial nova, dirixida a proxectos emprendedores con menos de 12 meses de antigüidade. Mellor iniciativa empresarial consolidada para aquelas empresas que conten con máis de 5 anos de actividade. E como novidade nesta edición, convocouse unha terceira categoría, que premiará as iniciativas empresariais socialmente responsables, que contribúan ao crecemento sostible da provincia nos ámbitos económico, medioambiental e social. A participación no certame deste ano supera a do ano pasado, cando se presentaron unhas 70 candidaturas. Na primeira edición resultaron gañadoras a firma Evasa, de As Pontes, e a startup Emonte, de Santiago.